150 nadadores lanzaránse ao mar o 22 de xuño na travesía de nado Illa de Rúa. Por sétimo ano, únense Deporte e Solidaridade da man da Asociación Española contra o Cancro, o Náutico de Ribeira e o Concello. Este domingo 22 de xuño vivirase unha xornada deportiva e benéfica en Ribeira coa travesía a nado Illa de Rúa. Trátase dunha cita fixa no calendario do municipio que cumpre a súa sétima edición, promovida pola Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro e por Juan Carlos Brión. As gañas de participar nelas son tales que xa están pechadas as inscricións ao completar o aforo. A demanda vai en un amplio crecemento. Veñen nadadores de todos os puntos de Galicia e de moitos diferentes puntos de España. Os 150 primeiros nadadores que consiguen facer a súa inscripción son os que poden acompañarnos ese día, que por motivos de logística tampouco non podemos aumentar ese número. O Club Náutico de Ribeira é unha parte fundamental desta cita, xa que é o punto neurálxico do que parten os nadadores cara á rúa e onde desfrutarán dun gran recibimento unha vez completen a proba. Esta é a sétima, ojalá fose a última. Ojalá fose a última e me explico, porque eso quería dicir que xa non tiñamos que loitar, estar unidos para conseguir todas as mellores posibles para eliminar esa enfermedade. Aunque sí é verdad que hubo moitos logros positivos, pero bueno, ainda hai que seguir traballando en eso. A Asociación contra o Cancro de Ribeira está facendo unha labor inconveniable. Eu creo que unha labor fuerte e continua. Agradecer aos participantes, aos que fan a travesía, os homes e mulleres que veñan nadando desde Rúa hasta aquí, que os 4 kilómetros aproximadamente. Por poñer o seu grande area nesta proba deportiva e solidaria. As previsións meteorolóxicas para o día 22 son boas. O catamarán cos nadadores sairá ás 11 menos cuarto da mañá cara á Illa de Rúa e a proba iniciarase ás 11:30. 105 homes e 45 mulleres. Eso que decía María José, que lle dá unha visibilidade moi grande e unha importancia tremenda a nivel de Galicia deste tipo de travesía, que é a única en España que colabora ca Asociación contra o Cancro e que está collendo xa un nivel de popularidade, de todo para ser considerada unha das mellores de Galicia. Habrá, como sempre, trofeos por 3 primeiros clasificados, tanto na categoría masculina como na femenina. Despois habrá tamén o trofeo ao nadador máis xoven e ao nadador máis veterano. E tamén un premio especial no caso de bater os récords da proba, 47 minutos 9 segundos na categoría masculina e 48 minutos e 7 segundos na feminina. Haberá tamén un equipo de seguridade. 16 piraguas ao longo da proba hasta o final, 4 barcos a motor. Temos tamén 3 motos de auga, 3 socorristas profesionales e unha ambulancia medicalizada. E a maiores tamén contamos, como non, ca axuda do Grupo de Protección Civil de Ribeira, que nos axudarán cun kayak de cola, que é o kayak que vai cerrando a proba, así como 2 voluntarios en Zodiac e 2 voluntarios na meta. Ademais de contar cun tempo de corte, polo que ás 2 horas e media pecharase a participación dos nadadores que non realizaran o percorrido. Este ano haberá unha homenaxe especial a unha ribeirense que comezou a nadar logo de xubilarse e deixou a súa pegada no municipio e no deporte, Gloria Lijo Cacharrón. Aos 55 anos xubílase e comeza a nadar un pouco para poder subsistir na auga, pero descubriu que a natación era algo maravilloso e que lle permitía non só mellorar a súa calidade de vida, sino tamén participar en moitísimos eventos a nivel nacional, sempre apoiada polo Club Natación Ribeira. Entón, tivo esa experiencia de que nunca é tarde cando a dicha é boa, e mentras tivo saúde, poido disfrutar do benestar que este deporte conleva. O Concello tamén aporta o seu grande area e o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, destacou o gran labor que realiza a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro con todas as actividades que impulsa durante todo o ano e o acompañamento constante ás persoas que sofren esta enfermidade.
A Asociación Española contra o Cancro está facendo moito traballo aquí en Ribeira de maneira moi profesional. Cada vez hai máis actividades e máis participantes, xa ben sexa nas ceas solidarias, nas andainas ou nesta proba deportiva Travesía a nado Illa de Rúa. Pero tamén está conseguindo importantes cuestións para visibilizar que é unha loita que temos que ter todas as persoas que pois vamos a padecer algún tipo de cancro ou ben sexa de maneira propia ou ben nas nosas familias e, por tanto, ese acompañamento que lle están facendo ás familias é fundamental. Abraham Benítez deixará a súa pegada un ano máis coa elaboración do faro e dos dolmens conmemorativos desta proba. A Travesía a nado Illa de Rúa vivirase este domingo 22 de xuño a partir das 11:30 da mañá.